O 12 de agosto tes unha cita en Ferreira de Pallares, en Guntín. A festa artesanal, o sea, por parte da, da Asociación de Amigos do Mosteiro de Ferreira de Pallares. Este ano cumpre a 14ª edición, como anos anteriores, vai ter lugar o segundo domingo de agosto, o día 12, Eh, nun marco incomparable. Unha xornada que comezará ás 11 da mañá coa apertura dos 15 postos de artesanía. A unha do mediodía poderán degustarse filloas e só 15 minutos despois terá lugar o pregón a cargo da xornalista Raquel Gandoi. Pouco antes das dúas haberá unha misa solemne e para rematar a cita, por todo alto, terá lugar un xantar de confraternidade ás tres menos cuarto. Xa só a praza e o entorno merecen a pena, pois máis aínda si poñemos esta, este pobo, esta parroquia, do Concello de Guntín en valor cunha festa de artesanía. Pero tamén pon en valor por ese fantástico certamen de investigación do Condado de, de Pallares porque o certo é que nos, nos achega a, a nosa historia, nos fai a fondar en coñecementos a través da investigación e moitas veces vemos que son persoas moi novas precisamente as que están levando a cabo esa, esa investigación, o cual tamén é algo moi satisfactorio. Unha cita que enxalza o patrimonio.